Catro pilotos representando a Peña Autocross Arteixo, catro Ayacas Racing, dous Santino Racing e un representante de Serra Sport, Serra da Groba, Siroco Tingarón e Bergantiños Motor. E aí os temos, Santiago Ares Fernández, primeira posición, seguido de Perfecto Calviño. Vamos a ver, terceira posición para o número 9. Aí os vemos, vamos a ver porque van en paralelo. O final é Perfecto Calviño. Vamos a ver porque Santiago Ares Fernández meteuse no centro, pero acaba de ser rebasado en estos momentos por Perfecto Calviño. Primeira posición Perfecto Calviño, seguido de Juan Vilariño Pena, que tamén aproveitou a conxuntura e adiantou a Santiago Ares Fernández. En estos momentos, aí os temos, Perfecto Calviño, Juan Vilariño e Santiago Ares. Vexan que apretón, que arreón acaban de meter os seus vehículos e xa a ventaxa que están collendo cando vemos a un Roberto Caride Giraldez que está intentando desfacerse dos rivais que ten para ver se é quen de incorporarse ao grupo de cabeza. Aí os temos, Perfecto Calviño, Juan Vilariño, Santiago Ares. Aí vemos como xa Roberto Caride, o que decíamos. Un Roberto Caride que parece que estaba buscando o lugar e o momento para adiantar. Cando hai problemas para un BMW, para o número 12, que está parado nunha zona comprometida. Vamos a ver si é quen de reanudar a marcha. Celestino Iglesias Duarte, aí o temos, que caen de continuar e por adiante continúa. Problemas para Roberto Caride, que se para, que ao final vai abandonar. Aí o temos. Perfecto Calviño, Juan Vilariño, Santiago Ares, Antonio García, cuarta posición. Aquí temos a cuarta posición para o número 3, Antonio García Balado. Quinta posición para o número 14, José Pena Andrade. Sabemos como Roberto Caride conseguiu reanudar a marcha, pero a unha velocidade moi lenta. Aí o temos. Vamos a ver si abandona, porque a verdade é que tiña problemas na súa máquina e ao final vai a sair do circuito. Aquí vemos novo paso por línea de meta. Perfecto Calviño, Juan Vilariño, Santiago Ares. A cuarta posición é para o número 3, para Antonio García Balado. Problemas para Celestino Iglesias Duarte con ese BMW tracción traseira. Quinta posición para o número 14, José Pena Andrade. En estos momentos pasó número 11, Esteban Pérez Iglesias, número 16, Sergio Santolois. Cando xa se está chegando un novo paso por línea de meta, e a verdade é que Juan Vilariño está intentando, pero é complicado, porque a verdade é que o coche de Perfecto Calviño sempre ofrece moi boas prestacións e non é fácil arrebatarlle esa primeira posición que ocupa neste momento, pero non se pode dicir nada. Xa os temos. Aí está o número 14, José Pena Andrade. E cando xa se están achegando ao novo paso por línea de meta. E atención, atención aos pilotos doblados. Atención a eses pilotos doblados. Vamos a ver como se despan deles. Aí vemos como Perfecto está pasando, vamos ese número 9, atención porque aí achégase moito Juan Vilariño Pena nese paso, nese adiantamento a esos pilotos doblados. Conseguiu recurtarlle un pouco esa diferencia con Perfecto Calviño. E vamos a ver, porque volve a empezar. Pasa en estos momentos Antonio García Balado. En estos momentos, aí vemos ese número 15 que lle facilita o adiantamento a ese número 14 que marcha en quinta posición. Aí vemos Perfecto Calviño, Juan Vilariño. Vemos un Santiago Ares que está doblando a ese número 16. Sergio Santos Lois, en estos momentos paso número 11 Esteban Pérez Iglesias. Cando continúa Perfecto, seguido de Juan Vilariño. Ahora pasó número 3 por línea de meta este piloto que marcha en cuarta posición. E creemos que a quinta posición, aí o temos, a quinta posición para un piloto que vai a doblar Perfecto Calviño. Aí o temos, Perfecto Calviño e Juan Vilariño, que doblan o quinto clasificado. Aí os temos. En estos momentos vai a pasar Santiago Ares Fernández, piloto que marcha en terceira posición. E aí vemos esos tres BMWs, ese número 15, Tomás de la Fuente, número 16, Sergio Santos, número 12, Celestino Iglesias Duarte. En estos momentos vai a cruzar a línea de meta o número 11, Esteban Pérez Iglesias. Sabemos o director de carreira, a bandeira cuadros na man para dar ese bandeirazo, esa bandeirola de primeiro clasificado a Perfecto Calviño. Aí o temos. Primeiro clasificado Perfecto Calviño, segundo clasificado Juan Vilariño Pena. A terceira posición vai ser para Santiago Ares Fernández. Aquí o temos ese Mitsubishi Evo, terceira posición. Bueno, desde entrenamientos en as mangas tuvemos algúns problemillas mecánicos, e despois na final a verdad que saliunos a cousa moi ben. Na primeira, nas curvas saliu Santiago diante, pero no gancho de arriba, sobre todo porque estaba moi regado, puídenme colar por o interior e despois púxenme de primeiro e xa fun todas as voltas de primeiro sin ningún problema, controlando bastante ben as curvas, sin arriesgar moito. Estaba moi regado, resbalaba moitísimo, entonces hai que controlar un pouco máis.